Moi boas, benvidos de novo a un programa A Clínica na Casa. Contamos con nós hoxe co Dr. Alejandro Veres. O Dr. Alejandro Veres é neumólogo, el traballa no Hospital Universitario Lucus Augusti. Moi boas, doutor, gracias por vir. Moitas gracias a ti, Carlos. Que é isto da neumoloxía? É unha especialidade moi amplia, é máis ben unha especialidade corta que se ciñe a pulmóns? Podían nos explicar un pouco eso? Bueno, posiblemente originariamente a neumoloxía era a ciencia que estudiaba o aparato tanto funcionalmente como patoloxía do aparato respiratorio, non? Hoxe en día é unha especialidade que abarca moitas cousas e iso obliga casi a facer como áreas, non? Dentro da neumoloxía que faga como que, entre comillas, hai xente que nos podamos dedicar a determinadas patoloxías específicas desta especialidade. Entre elas, por exemplo, tes a patoloxía que se encarga do estudio do sono, que parece como un pouco que non é moito do pulmón, pero si realmente é un trastorno relacionado coa vía aérea, non? E que, aínda que afecte ao sono dos pacientes, tamén a diagnosticamos nós. Tenemos unha unidade de técnicas broncopleurales que facemos distintas técnicas para diagnósticos ou terapéuticas de pacientes como broncoscopias, drenaxes pleurales, análisis de líquido pleurales, non? Tamén facemos talcaxes, aplicacións de talco para que as membranas da pleura peguen e non volvan a formar máis líquido, ou aplicamos a veces sustancias para que cando unha infección da pleura fai bolsas, para que rompan esas bolsas se poidan drenar toda esa cantidad de líquido. A parte deso, temos, por suposto, as máis coñecidas da neumoloxía, como pode ser asma, EPOC, hipertensión pulmonar, neumonías, cáncer de pulmón, que queres que che diga? É unha especialidade, entón, moi amplia, non? Polo que vexo. É bastante amplia, como para poder abarcala un solo. Sin embargo, cal é a patoloxía máis frecuente pola que van a consulta os pacientes ao neumólogo? Por que van ao neumólogo os pacientes? Bueno, no meu caso, o síntoma máis frecuente son dous, non? O que lle chamamos tos e disnea, que non deixa de ser a dificultad respiratoria que ten o paciente para respirar, non? No meu caso, na consulta externa, a máis frecuente é a tos. Quedaste así un poquinho, non? Claro, de tos, por que ten unha persona tos? Bueno, a tos pode ser un mecanismo voluntario, non? O paciente pode toser cando quere, pero a maior parte das veces, polo que consulta, é unha tos refleja, non? A tos non deixa de ser un cierre da glotis, a persona colle unha presión positiva na caixa torácica, na cal, con esa presión positiva, un tubo rígido como é a tráquea, que ten un cartílago, por todo eso, ten unha parte detrás máis blanda, que é a parte membranosa, que se pliega sobre a tráquea, fai que seña máis estreita, entón, con esa presión que cae e o gradiente de presións que hai co exterior, fai un flujo que pode chegar a ter unha velocidade tan alta como casi a do sonido, non? E iso fai que expulse inicialmente secrecións ou calquer corpo extraño ou partícula que se deposite na vía respiratoria, non? Que pasa? Que pode ser un mecanismo fisiológico para expulsar unha sustancia, pero a veces tamén se convirte en un mecanismo patolóxico, non? Entonces, habría varios tipos de tos? Sí, bueno, tos hai moitos tipos, aínda que a clasificación máis frecuente pola que se guía a xente, ou nos guiamos nós, é pola duración, non? Que nos dicimos tos aguda máis ou menos 3 semanas, subaguda de 3 a 8 semanas, ou crónica cando dura máis de 8 semanas. Tamén existe tipos según a forma da tos, como pode ser tos espasmódica, polo momento que aparece a tos nocturna, ou tos de esfuerzo, cando se fai, por exemplo, moitas veces as vemos en algún deportista, non? Que cando fan esforzo poden chegar a facer tos, non? E que pode ser síntoma de algunha patoloxía de base, non? O sea que, se eu teño tos e vou ao neumólogo, ao mellor non teño unha infección vírica, ou sí?
Bueno, vamos a ver, dentro de as posibilidades de que tengan a tos, está a tos aguda ou a tos de poucos días de evolución, donde a consulta, motivo de consulta máis frecuente son ser toses víricas, non? Tamén está toda a tos crónica, pode ser aguda, sempre e cando se lle poña o tratamento antes de tempo, quer dicir, pode durar menos desas 8 semanas, si antes a corrigis, pode ser un asma, pode ser unha EPOC, o tabaco, e, por suposto, o motivo de consulta máis frecuente por tos reciente é a toses víricas, non? Ou bacterianas, pero a maior parte de ellas son víricas. Sin embargo, tamén parece que hai tos polos ácidos do estómago. Eso é así ou é unha cousa que se fala pero non é verdade? No, vamos a ver. Hai unha tos, dentro de os tres tipos de tos crónica, non? Hai tres causas fundamentales para que estas cheguen ás 8 semanas, non? Entre elas está o asma, a descarga nasal posterior, e o refluxo gastroesofágico, que é o que ti estás comentando. O refluxo gastroesofágico pode producir tos por dous mecanismos. Unha, polo que é o depósito do ácido do estómago pola vía respiratoria, porque baixe ou na larinxe, non? Ou ben porque irrite o esófago, e desde o centro do esófago tamén está o nervio vago, que tamén ten receptores da tos e que poida dar tos, non? O sea, pode ser un mecanismo tanto directo como indirecto. Habría, entonces, unha variedade moi amplia de medicamentos para tratar a tos? Bueno, claro, é que primeiro o que temos que facer con a tos é saber a causa para tratar especificamente eso, non? Si ti en particular me preguntas cal é o tratamento da tos polos ácidos que comentas, non? Bueno, eu creo que antes de facer un tratamento, primeiro, se estamos seguros, podemos dar un tratamento, pero ao mellor tamén convinte unha valoración especializada, non? Porque se a tos é por un reflujo, tamén non é o mesmo tratamento se o reflujo vai acompañado de esofagitis, se non vai con esofagitis, tanto por dosis como por duración de tratamento. Entonces, depende o que nos conte o paciente, depende a historia clínica, o tratamento é distinto. En este caso sería habitualmente inhibidores da bomba de protóns máis medidas higiénico-dietéticas. Que significa? Pois que se diga ao paciente que faga cenas lixeiras, desde que cena hasta que se deita, que pasen ao menos 2 horas, e que en algúns casos, incluso, aínda que algúns o cuestionan, poñermos esta cosa cabeceira da cama que a leven de 10 a 15 centímetros para evitar que precisamente favorezca ese refluxo, non? E no caso da asma sería unha cousa totalmente distinta. Por suposto. O asma é unha causa de tos tanto aguda como crónica moi frecuente, chega a ser dun 25%. O refluxo pode chegar a ser hasta o 40%, non? Por motivo de consulta de tos. Dun 25% dos casos. Dentro do asma sempre teníamos un concepto de, bueno, asma eosinofílica, non? Que a maior parte producida por os eosinófilos, ou asma alérgica, e tamén agora está surgindo o que se chama asma neutrofílica, non? De unha etiología un poquinho distinta, pero de todas formas, claro, o manexo, o diagnóstico dun asma é a través de, primeiro, a historia, a exploración física, despois facer casi sempre unha espirometría, non? Unha espirometría con test broncodilatador, hai unha medición que se chama medición de óxido nítrico exhalado, que tamén nos pode orientar un pouquiño das posibilidades de asma nun paciente que ten tos, non? Que é iso da espirometría? É un aparato que meten para soplar ou algo así? Sí, bueno, non é como da Guardia Civil de Tráfico, pero é parecido. A técnica é un pouquiño distinta, non? Simplemente chamase espirometría forzada porque o paciente ten que facer un esforzo, non? Entonces ten que soplar, e o que máis hincapié se fai é na expiración, non? Aínda que se debe mirar as dúas fases, expiración e inspiración. Entonces, según a forma da curva que faga, según o grado de obstrucción que teña o paciente, e despois tamén se acaba facendo unha cousa que se chama test broncodilatador, se lle dá un broncodilatador e se volve a medir a función pulmonar, ves as diferencias que hai, e se hai unha diferencia significativa, iso intuye moito a posibilidade de que esa persona teña un asma. A veces é certo que poden ser pacientes con EPOC, que se chama con hiperreactividade bronquial,
que tamén poden ter o mesmo, pero a historia clínica é distinta, non? Non é o mesmo un EPOC que un asma. Non, non é o mesmo un EPOC que un asma, aínda que a veces poden chegar a confundirse, porque aí pode haber asmáticos fumadores ou pode haber EPOCs que teñan hiperreactividade bronquial ou asma de base de antecedentes, non? A EPOC é unha enfermedade ligada casi sempre ao tabaco, non? Ainda que se pode ligar tamén a outras cousas, como no noso medio como de leña, ou ambientes de cidades, non é tanto Lugo ou máis tal, pero como Madrid ou Barcelona, que están moi contaminadas, pode chegar a producir esa obstrucción crónica, non? Dos bronquios, que é o que se valora na EPOC, non? Entón, eso tamén se determina por espirometría, non? O que pasa que nestes casos da EPOC normalmente suelen ter unha proba broncodilatadora negativa, excepto unha cousa que se chama fenotipo mixto, que posiblemente aí algún asmático poida entrar, non? Volvendo un pouco ao tema da tos, tamén hai medicinas que producen tos, non? Como efectos secundarios, ou iso é máis un mito que unha realidade? Dentro da historia dos pacientes, cando ti historias o paciente, debes de preguntar que medicación toman, non? Porque hai medicacións que sí producen tos. Unha delas, moi frecuentemente vistas, é unhos fármacos que se dan para a tensión arterial alta, que se chaman IECAs, non? Dentro dese grupo de IECAs son pacientes que poden chegar a ter tos, en algún caso, certo grado de, vamos chamarlle, asma, non? E se sacan un medicamento, eu entendo que volverán ao normal, ou ainda que o saquen despois que dalle iso para sempre. Sí, o que pasa que a veces ao paciente ou incluso ao médico costalle chegar á conclusión de que é un medicamento, porque non sempre empezo a tomalo e teño tos, sino que a veces empezan a ter tos pois meses despois de empezar a tomalo. E incluso despois de que deixan de tomalo tamén deixan de ter a tos meses despois de deixar de tomalo. Quer dizer, que non é unha relación directa, aínda que si no tempo corríxese, non? No obstante, tamén habrá, eu entendo, que bastantes casos de tos que non lle sepamos por que teñen tos, non? A causa. Sí, digamos que ti cando un paciente chega a túa consulta con clínica de tos, tens que primeiro facer unha boa historia para precisamente ir dirigíndote, non? A donde vas a buscar a posible causa. Si despois de facer todas as exploracións ven seña placas de toras, TACs, espirometrías ou pHmetría, que é a prova que tamén se utiliza para o reflujo gastroesofágico, pois, se despois de todo eso non descubres ningunha causa evidente de tos, hai tos que podemos chamar idiopática, en algún caso tos psicógena, non? Que tamén está. O que pasa que eu creo que esa tos de componente psicógeno debe de deixar para cando ti non has agotado todas as demais causas de tos, non? Sería unha especie de tos nerviosa? Sería unha especie de tos nerviosa. É como unha especie de tic. En isto da tos, que me parece moi complexo, habría algunha abordaxe que facer para manexar unha tos crónica ou simplemente... Bueno, hai unhas guías de manexo de tos, non? Donde, sobre todo, as guías de manexo de tos están máis feitas para tos crónica, non? Entonces, pois sí, donde, digamos, un poquinho hai un algoritmo de manexo, de facer unha espirometría, facer unha placa de toras, según resultados vaste dirigindo a unha determinada rama do árbol. Entonces, eso sí é certo. Hai unha cousa que nos tiñamos olvidada, falando de tos, non? Ou de tos de origen infeccioso, que estánse vendo algunhas, que é a tosferina, non? Que xa parece como que a tiñamos olvidada de antaño, e que estáse vendo algunha detección de tosferina en pacientes adultos. Que é iso a tosferina? Porque xa non nos acordamos deso, non? Que consistía iso? Bueno, a tosferina é a tos infecciosa producida por un microorganismo chamado Bordetella pertussis, non? É que o característico desa tos é que conocida a nivel da calle como tos perruna, non? Tos de can, non? Tos como se fora un perro, non? Entón, esa é unha tos moi persistente que a veces, bueno, en algún caso ha chegado a facer unha perforación total das cuerdas vocales de tanto toser, non? Ter que facer certo grado de plastias, de tratamientos específicos para eso, da persistencia e da intensidade da tos, non? O
O sea que, a pesar de ser un mecanismo teóricamente que nos defende, parece que nos fai daño. Sí, pode chegar a facer bastante daño unha tos. Incluso pode ser hasta ter un acerto de problemática social, non? Por qué? Porque, por exemplo, sobre todo nas mulleres que teñen unhas uretras máis cortas, a tos podelles producir incontinencia urinaria, escapaselles a orina, non? En algún outros casos, a tos pode producir perda de conocimiento. Unha persona está tosendo e perdeu o conocimiento, podese pegar un bon golpe, non? Chegar a facer traumatismos craneoencefálicos secundarios a un síncope dunha tos, non? E se deixamos un pouco a tos, dicían ao principio que tamén un neumólogo encargábase da patoloxía do sono. Iso da patoloxía do sono, que quer decir? O dos ronquidos, cando o típico roncador, ou que dorme mal? Bueno, habitualmente, vamos a falar, o que máis conozo é a parte de o sono do adulto, non? Dixemos a un lado o sono dos nenos, non? Probablemente, para ter apnea do sono, fai falta ser roncador, non? Pero non todo roncador ten apnea do sono. Entón, a primeira alarma pola que ven moita xente a consulta é porque casi sempre é o marido que ronca, non? Pero, bueno, hai mulleres que roncan, tamén é certo, pero epidemiolóxicamente suele ser a muller a que trae o marido porque ronca, non? Por qué? Porque tamén é posiblemente a que sufre, digamos, as consecuencias dese ronquido é que posiblemente o insomnio da muller asociada ao ronquido do marido, non? Bueno, iso é unha especie de cierre da parte posterior da lengua, se xunta ca faringe, entón non deixa pasar o aire, por iso o da apnea, non? Entón, claro, efectivamente, probablemente todos os seres humanos facemos apneas. Que pasa? Que se non roncamos, non facemos ruido, non se nos entera naide, e entonces non se aprecia, non? Se toma como apnea significativa toda a que pasa de 10 segundos para mirar. Probablemente para unha señora que está con alguén, sempre poño o exemplo da señora acompañando, que está con unha pausa de 10 segundos, a ela 10 segundos lle parece que son media hora, non? Porque lle parece que se lle vai quedar, entón desperta o marido, non? Cando xa simplemente polo propio apnea do sono, o marido xa vai ter un sono fragmentado. Por qué? Porque o organismo deféndese despertando desa apnea. Entón, o que suelen ter é moitos despertares nocturnos, moitas veces sin darse conta, e iso fai que ese sono fragmentado produzca unha somnolencia diurna, que tamén é certo que a veces a contan as mulleres e non o contan tanto eles, porque habitúense a ese estado de cansancio, de facilidade para dormir, pensando que iso é, bueno, pois unha veces unha siesta, e o problema e a gravedade está cando iso pode pasar hasta conducindo un automóvil, non? Que aí temos os accidentes de tráfico producidas por as apneas de sono, sobre todo alarman, non? Son en personas conductores profesionales, non? Eso sí que xa sería unha cousa peligrosa a ter en conta, non? Hai algún tratamento para eso ou é pouco agradecido? Sí. En este momento, o que é a apnea do sono, non estou falando do ronquido, vale? O que é a apnea do sono, o tratamento máis habitual é a CPAP. É certo que apareceron moitas alternativas, incluso quirúrxicas, pero algunhas teñen unha rentabilidade aceptable a corto plazo, cando son apneas do sono leves, moderadas, pero cando son apneas de acusada intensidade non son eficaces, son parcialmente eficaces, e logo despois a tolerancia, que é o tratamento que teñen que dar na apnea do sono, a CPAP, pois é peor na xente operada que non operada, non? E o tratamento é unha máquina que parece primitiva, como unha máquina unha caixa de zapatos, que o que fai é que dá aire, non? Aire que crea unha presión suficiente para que o paciente non colapse esa vía aérea e non faga apnea durante a noite, cando dorme. Sin embargo, tampouco queremos alarmar, non? Os ronquidos tampouco é malo roncar de noite, ou é malo roncar de noite? Bueno, podía eu facer a pregunta, é bon. Non é que seña malo, é molesto para as persoas que están ao redor, cando non ten outra cousa máis que ser un roncador simple, o que chamamos non un roncador simple, cando non leva apnea do sono asociada. Bueno, pois isto é así, pero probablemente o ronquido non deixa de ser un paso inicial, probablemente de un tanto por cento de xente que vai acabar tendo apnea do sono, non? É unha prueba que nos permita, que o neumólogo lle permita diferenciar se ese ronquido lle dá apnea ou non lle dá apnea?
porque o que está ali ao lado, como dices tú, a muller que está aí vendo, sempre vai a ser eso unha cousa problemática, porque 30 segundos faise media hora. Sí, hai dúas probas, unha un poquinho máis sofisticada e outra é máis fácil de facer para estudios poblacionais, que son a poligrafía e a polisonografía. A poligrafía, a ventaxa que ten a poligrafía, aínda que en algún sitio de fora xa tamén se fan polisonografías en domicilio, a ventaxa da poligrafía é que se poida facer en domicilio. Por que? Porque hai pacientes que non dormen igual na súa cama que na cama de outro, ou noutra cama dun hospital, non? Entón, para registrar os episodios de apnea que teñen e todo o fase do sono, pois ten a ventaxa a poligrafía. Que pasa? Que son menos cables e non miras o que é a estrutura do sono do paciente, non? Entón, tens que ter unha sospeita de apnea de sono clara, non outro tipo de parasomnias ni alteracións de soño que queres mirar como o movimento de pernas inquietas. Entón, como estudio máis económico, máis factible, está a poligrafía, que se pode facer en hospital ou se pode facer domiciliaria. Cando unha persona queda con dudas deste resultado, si está a polisonografía, que é un estudio máis completo, pero que de momento si se fai normalmente no medio hospitalario, non? E que si que supón que un paciente durma nunha cama que non é o seu colchón, non? Moitas gracias, Dr. Veres, moi amable. Creo que tocamos moitos temas da patoloxía neumolóxica, creo que quedaron bastante claros. Gracias por vir. Nada, gracias a vos. E a todos vostedes, moitas gracias por compartir connosco este programa. Non se vayan e quédanse con uns consellos saludables. Ola, boas, son Laura Campos, logopeda na Clínica Santo Domingo de Lugo. E hoxe vou falar un pouquiño acerca da voz. Como ben sabedes, a voz é o elemento máis importante de comunicación, xa que a través dela expresámonos, comunicámonos cos demais, decimos os nosos pensamentos e sentimentos e demais. Todos debemos de cuidar a nosa voz, pero en especial o colectivo que utiliza a voz vinculado ao seu traballo, como poden ser os mestres, os locutores, os comerciales, os dependentes, todo aquel que este de cara ao público. Entón, hoxe vou vos dar unha serie de consellos que vos poden axudar a evitar posibles trastornos futuros. O primeiro sería non berrar, evitar forzar a voz. Logo tamén no que é a alimentación, levar unha alimentación variada, evitar tomar picantes, bebidas moi frías ou moi quentes, as comidas tamén moi frías ou moi quentes. Debemos descansar 8 horas como mínimo, beber bastante auga, un litro e medio ao día, máis ou menos, a pequenos sorbos, porque as cordas vocales son todo mucosa, entonces deben de estar hidratadas. Debemos evitar tamén falar mentras que facemos exercicio ou algún esforzo, controlar a postura tamén, estar rectos para evitar que os ombros e o cuello se sobrecarguen. A continuación vamos a mostrar unha serie de exercicios de respiración, xa que a respiración é a base do que é a fala e o cante. Entón, vou vos mostrar cunha compañeira uns exercicios. Como vos dixen antes, vamos a explicar un pouquiño a respiración co estudo diafragmático abdominal, que é axeitada para a fala e o cante, vale? Entón, sempre pido que se poña unha mão no peito e outra na barriga para notar o aire, como se enche. Entón, vas a coller aire pola nariz, mantelo un pouquiño e soltalo pola boca soplando. Vamos a intentar encher toda a barriga, como se tiveses un globo que tes que inflar, intentando mover o menos posible o peito. Vale, vamos aló, collemos aire, vemos como se infla todo o abdomen, mantemos e soltamos. Outra vez, collemos, mantemos, soltamos. Vemos como se infla toda a zona do abdomen e o peito está quieto. Así evitamos tamén crear máis tensión en cuello e ombros. Outra vez, collemos, mantemos, soltamos. Ahora vamos variar un pouquiño, vamos coller nun tempo, manter e soltar en 2.
Vale, vamos a lo. Collemos, mantemos, soltamos, vale, soltamos. Outra vez, collemos, mantemos, soltamos, vale, soltamos. E agora vamos a facer ao revés. Vamos coller en 2 tempos e soltar en 1. Collemos, vale, collemos, mantemos, soltamos. Collemos, collemos, mantemos e soltamos. Este exercicio válenos un pouquiño para practicar este tipo de respiración e que así irnos adaptando ela para que seña a nosa forma de respirar normal. Este exercicio sería conveniente facelo todos os días, ademais de coller nun tempo, soltar, faríase inspirando en 2 tempos, mantendo, soltando en 1 e así hasta en 3. Ahora vamos a facer uns exercicios de relajación de cuello e hombros. Te sientas mirando por aí. Mellor séntate mirando cara ao espello. Aí. Vale. Entonces, estos exercicios son para relaxar a zona de cuello e hombros. Vale? Vámoslo facer conxuntamente ca respiración. Igualmente, intentando levar o aire cara ao abdomen. Vamos coller aire e soltalo. Collemos e así con un ritmo lento. Isto repetiríase máis ou menos 10 veces. E agora vamos facer outro movimento. Collemos o aire sempre no centro. Outro máis sería, collemos aire e vámoslo botar ca lengua fora e cara atrás. Sería outra vez. E outra máis. Moi ben. Ora, vamos coller aire polo nariz ca boca aberta. Vamos a lo. Sería... Moi ben, sempre collendo aire no abdomen. Outra vez máis. Outra. Vale. E hasta aquí un pouquiño os exercicios máis básicos do que é a respiración para poder pasar á impostación vocal.